Apoio unánime a adhesión da Unidade de Condutas Aditivas de Ribeira á Rede Autonómica do Sergas. A Corporación Municipal aprobou este mediodía nun pleno extraordinario e urxente o traspaso do servizo que se vai facer efectivo a partir do 1 de xaneiro. Que tras sábados, multitudinaria manifestación en Caldas contra o trazado da variante oeste. Unhas 2.000 persoas botáronse á rúa para amosar o seu rexitamento a un proxecto que, segundo denuncian, parten dous lugares e parroquias e mato rural. Na marcha participaron as distintas plataformas de afectados, así como todos os grupos políticos con representación en Caldas. 20 persoas sancionadas e o balance que deixa a campaña de vixilancia de vehículos de mobilidade persoal, máis coñecidos como VMP e bicicletas, realizada pola Policía Local de Pontevedra. O tipo de infracción máis común nos dous casos foi o de circular pola beirarrúa. Este lunes arrancou en Vilagarcía a campaña de bonos Son da Casa para animar as vendas de cara ás compras de Nadal. Emitiránse 3.750 paquetes por valor de 30 euros cada un, dos que os consumidores pagarán 20 e o Concello porá 10 euros. A previsión é que non tarden moito en esgotarse. A inclusión e o empoderamento feminino son os eixos sobre os que xira o proxecto Construindo Futuros, que acaba de poñerse en marcha no Concello da Pobra en colaboración con Médicos do Mundo. Ademais de asesoramento técnico a través do coworking, o programa ofrece unha rede de apoio social e emocional ás participantes. Xa abriu as súas portas o Belén de Valga. O caso do fiscal xeral do Estado, Ábalos e Coldo, a morte do Papa Francisco, a vaga de lumes deste verán en Galicia, están presentes neste nacemento. Este ano, ademais, trátase dunha edición moi especial ao celebrar o seu 30 aniversario. E, por certo, vai estar aberto o Belén de Valga ata o 11 de xaneiro. Deste xeito, imos comezando as novas do día. E antes de nada, a Audiencia Provincial da Coruña absolveu o acusado dun intento de homicidio no edificio Cupa das Avesadas en Ribeira, acontecido en abril de 2022, anos antes do desaloxo do inmoble. O tribunal considera que non existen probas directas e indiciarias suficientes que acrediten a participación do acusado na agresión que causou graves danos á víctima, que permaneceu varios meses en coma tras ser golpeado na cabeza. Nin as probas de ADN nin o visionado das cámaras de seguridade da zona permiten concluir a autoría dos feitos, polo que prevalece a presunción de inocencia. O tribunal tamén aludiu a inconsistencia no testemuño da vítima cunha manifesta falta de persistencia en aspectos esenciais relativos ao recordo e identificación sobre a persoa que o agrediu, posto que os feitos se produciron mentres dormía. A sentenza non é firme, pois cabe recurso ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. 20 persoas sancionadas e o balance que deixa a campaña de vixilancia de vehículos de mobilidade persoal, máis coñecidos como VMP e bicicletas, realizada pola Policía Local de Pontevedra. O dispositivo desenvolveuse entre o 17 e o 23 de novembro. Do total de sancións, 10 recaeron nos VMPs como patíns eléctricos, mentres que outras tantas foron para bicicletas. O tipo de infracción máis común nos dous casos foi o de circular pola beirarrúa. En canto ao resto de sancións, 2 persoas en bicicleta foron multadas por dar positivo en drogas, 5 VMPs por non respectar a sinalización, un ciclista por usar o móvil e outro por levar auriculares. Dende o Concello informan de que a Policía Local ten a disposición da cidadanía o seu enderezo electrónico policialocal@pontevedra.eu para resolver calquera dúbida sobre o uso destes vehículos. Multitudinaria manifestación en Caldas contra a variante oeste. Unhas 2.000 persoas botáronse á rúa para amosar o seu rexeitamento a un proxecto que denuncian parten dous lugares e parroquias e mata o rural. Na marcha participaron as distintas plataformas de afectados, así como todos os grupos políticos con representación en Caldas.
Malia a chuvia, Caldas non quedou na casa. A vila colleu este sábado unha manifestación multitudinaria como había anos que non se lembraba no municipio. Unhas 2.000 persoas participaron na marcha para amosar o seu rexeitamento ao trazado da variante oeste. Un proxecto que presentaba no pasado mes de xullo o Ministerio de Transportes e que espertou a preocupación de moitos veciños da zona. Todo explicaron porque esa infraestructura suporía partir en dous lugares e parroquias de concellos como o de Caldas e o de Portas por culpa do acceso ao porto de Vilagarcía. Lamentan que con ese trazado están a condenar a morte o rural. A marcha arrancou da esplanada do Hotel Sena e tivo como punto final do percorrido a Praza das Palmeiras, onde se lle deu lectura ao manifesto. Foi convocada polas plataformas veciñais que lideran a oposición a este trazado. Nela tamén estiveron presentes os representantes dos tres grupos políticos da Corporación de Caldas, PSOE, PP e BNG. O alcalde socialista Jacobo Pérez celebraba o éxito da convocatoria e di agardar a que pronto cheguen boas novas de Madrid sobre o actual estudo da variante. A manifestación chega semanas despois de que os afectados entregasen na subdelegación do Goberno en Pontevedra unhas 4.700 alegacións contra o estudo da infraestructura. Veámoslo en portada. Apoio unánime a adhesión da Unidade de Conductas Aditivas de Ribeira á Rede Autonómica do Sergas. A Corporación Municipal aprobaba este mediodía nun pleno extraordinario urxente o traspaso do servizo que se vai facer efectivo a partir do 1 de xaneiro. Tras meses de intensas negociacións a través da FEGAMP, a UCA de Ribeira, xunto con outras 13 unidades de toda Galicia, pasará a depender da Xunta. A Corporación Municipal aprobaba este mediodía o traspaso dos medios persoais e materiais da unidade aos Sergas, consolidándose así como un servizo sanitario de pleno dereito. E hoxe ratificamos este traspaso dos medios de personais e materiais aos Sergas, que estou segura que redundará nunha mellor calidade asistencial. E este paso tamén facilitará aos drogodependentes e a todas as súas familias unha resposta terapéutica de carácter asistencial de calidade, con uns servicios sanitarios máis próximos e unha coordinación procurando unha reinserción o máis doada posible dentro da sociedade, que é ao final o que queremos todos. O acordo saiu adiante por unanimidade, posto que todos os grupos da corporación coincidiron en que se trata dun servizo sanitario cuxas competencias dependen do Goberno autonómico. Este servizo que se pasa aos Sergas, entendemos que quen debe prestar este servizo de forma directa e non o Concello, e polo tanto nos alegramos de que isto comece a ser así. Creo que é un día histórico, es decir, na miña vida creín que iba a haber isto despois de tantas idas e venidas de sí, se nos e tal. Creo que é un tema de xusticia social. Eu simplemente agradecer a todo o personal que forma a UCA o servicio que la ha prestado durante estes 30 anos. Creo que é un servicio super profesional e que atende a moitísimas demandas non só de xente de Ribeira, como dixo antes a señora alcaldesa, sino tamén de xente da contorna. O voceiro do PBBI destacou tamén o aforro que suporá este traspaso para as arcas municipais que viñan financiando parte dos servizo. En este momento el Concello de Ribeira asumía un coste anual superior al €500,000. Hay que agradecer a la Xunta que a través de la FEGAM ha aportado una subvención, según datos del año pasado, de unos €384,000 y el resto recaía sobre las arcas municipales. Tamén nesta liña o portavoz do BNG aludiu á natureza comarcal da unidade con usuarios de todo Barbanza, polo que non tiña sentido que unha administración local viñera asumindo a súa xestión. Un servizo sanitario non tiña moito sentido que fose desenvolvido por parte dunha administración local e, sobre todo, cando presta servizo a máis dun concello. Temos que lembrar que as unidades de condutas aditivas son servizos comarcalizados e, por exemplo, no caso de Ribeira, pois atende dende Rianxo a Porto do Son. Durante o pleno, a corporación acordou tamén desistir da solicitude de adscrición do inmoble da UCA, propiedade da Tesourería da Seguridade Social. O Concello de Vilagarcía cualifica de tomadura de pelo o novo cambio de criterio de patrimonio respecto da Casa Jaureguizar. Segundo o goberno local, na última reunión en setembro, con presenza dos técnicos dunha e outra parte, houbo consenso en que a mellor solución era tramitar un expediente de ruína técnica, tendo en conta os danos estruturais que presenta o edificio e que só se conservarían a fachada principal e as reixas. Ademais, apunta a Rabella, as declaracións de ruína son competencia dos municipios, segundo
incumprindo a lei do solo, polo que din será Patrimonio quen teña que explicar este novo xiro de guión. Lamentan que o goberno galego dese a coñecer o seu fallo a través dunha nota de prensa o pasado venres e que polo de agora non se notificase polo rexistro Concello a súa resolución. Pro Executivo local, este novo xiro do Departamento da Xunta non ten máis explicación que as críticas que fixo o Concello unhas semanas ante o seu funcionamento. Apunta o Executivo Socialista de Vila García que ve certa animadversión coas demoras en varios proxectos da cidade á espera de informes. Conclúe sobre Jaureguizar que vai reunir ao longo desta semana os técnicos municipais e autor do proxecto para analizar o ditame de patrimonio. E desbloquease por fin o proxecto do novo cuartel da Garda Civil en Cambados. Acaban de saír a licitación as obras para a súa construción. Será na mesma parcela onde se paralizara o anterior proxecto por problemas coa cimentación. O presuposto para estas instalacións elévase a máis de 10 millóns de euros. Unha vez axudicados os traballos, o novo cuartel executarase nun prazo de 18 meses. A previsión é que entre en servizo a finais de 2027. O novo cuartel, con soto para medio cento de vehículos e 2 bloques de 4 andares, está pensado para 130 efectivos. A Deputación da Coruña acaba de aprobar un convenio co Concello de Lousame para a renovación do céspede artificial do campo de fútbol de Cabanetán. A través dunha subvención nominativa, investirá 165.000 euros na mellora desta instalación deportiva. O Pleno da Deputación da Coruña aprobaba o pasado venres o convenio co Concello de Lousame para a sustitución do céspede artificial no campo de fútbol de Cabanetán. Trátase dunha actuación moi necesaria ante o mal estado que presentaba o terreo de xogo e que finalmente, tras sufrir varias demoras, poderá executarse con cargo a esta subvención nominativa. Este último investimento, o de 163.824,91 euros para a renovación do céspede artificial deste campo de fútbol, que a verdad tiña moitísima falta, e eu quero agradecerlle tamén non só ao portavoz municipal do BNG que levarán esta moción ao Concello para que se conseguira solicitar esta subvención á Diputación, senón o impulso do equipo directivo do campo de fútbol e do equipo directivo de fútbol desta parroquia, porque sempre estuvo insistindo en que era moi necesario, incluso para que non se lesionaran os propios futbolistas cando viñan xogar, non? Os membros da directiva do Lesende Club de Fútbol acolleron con gran satisfacción este acordo para contar cun campo en condicións que permita a práctica deportiva, garantindo así a continuidade do club. Porque isto era unha máquina de lesionar xogadores, e para unha directiva era moi duro pois, manter unha estrutura de fútbol vendo que se estaban lesionando os seus xogadores. E, por tanto, estamos contentísimos co cambio. E isto que vai significar é que garantiza que o club siga durante bastantes anos máis. Dende a agrupación local do BNG instan agora ao goberno local a axilizar os prazos para a licitación da obra, de xeito que a instalación poida estar en uso canto antes. Temos que estar vixiantes que a licitación da obra e que sexa o máis rápido posible a licitación unha vez que estea firmado o convenio, porque non podemos quedar atrás, porque según ya tuvemos outro día unha reunión ca Concelleira de Deportes que ata o próximo setembro que o campo non se iba a poder inaugurar, co cal nós queremos que o campo sexa o máis rápido posible asiña para que se poda disfrutar e que os rapaces novos, porque van a empezar outra vez no Lesende con escola de fútbol base, pois podan os rapaces pequenos vir a disfrutar do campo e a xogar. Bueno, nese mesmo pleno da Deputación da Coruña aprobábanse tamén as bases do Plan Único pro vindeiro ano 2026 con orzamento inicial que se achega aos 88 millóns de euros. Dende o organismo provincial destacaron a importancia deste plan que garante que todos os municipios da provincia dispoñan de recursos suficientes para seguir financiando obras, servizos públicos e programas sociais. Un capítulo, este último, que verá incrementado tamén o seu orzamento con respecto ao ano anterior, pasando de 7 a 8 millóns de euros. En canto ao investimento total que lle corresponderá aos concellos das comarcas do Barbanza, Muros e Noia, ascende a preto dos 9 millóns de euros. As cantidades máis elevadas corresponderálle a Ribeira e Boiro con 1,6 e 1,4 millóns respectivamente, mentres que a Pobras será o municipio que menos orzamento reciba, con 714.000 euros. Bueno, a volta da publicidade marchamos ata o Belén de Valga, que xa abreu as súas portas, e ali poderemos atopar, por exemplo, o fiscal xeral do Estado, Ábalos e Coldo, ou tamén o finado Papa Francisco.
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. 5 experiencias de vivenda compartida e alugueiro ético funcionan con éxito en Pontevedra. Son as primeiras que se poñen en marcha baixo paraugas da Asociación Boa Vida. O obxectivo é afrontar dous problemas da sociedade actual: a soidade non desexada e a escaseza de vivenda. Este programa comezou polo rural pontevedrés. Agora o colectivo quere ampliálo, levando tamén ao centro urbano. Hai un ano a Asociación Boa Vida de Pontevedra poñía en marcha os proxectos Vida Compartida e Fogares Creativos cun dobre obxectivo: a afrontar a soidade non desexada e a escaseza de vivenda. Actualmente contan con 5 experiencias exitosas. Temos 5 casos de éxito, 3 deles de vivenda compartida e 2 delas en alugueiro solidario, e creemos que é o momento de seguir impulsando e ampliando nesta segunda fase que xa comezamos. O perfil das persoas acolledoras é semellante, son xubilados ou prexubilados que viven sós sen querelo. No caso dos acollidos, teñen entre 30 e 69 anos e están desempregados, traballan na economía somerxida ou os seus salarios non son suficientes para permitirse acceder a unha vivenda. Dos datos de persoas localizadas que viven solas, localizamos a 40 persoas nesta situación e destas 25 accederon a facer a entrevista. E destas 6 participaron nos obradoiros de persoas acolledoras. Persoas acollidas participaron na formación 15 persoas, pero temos lista de espera, para iso non temos problema. De feito, nesta fase última do proxecto a formación xa rematou, pero vamos a mantela 2 veces ao mes. No caso dos alugueiros éticos do programa Fogares Creativos, Boa Vida ten 2 vivendas, unha en Vilaboa e outra en Pontevedra. A asociación actúa de avalista a persoas desempregadas sen papéis de residencia ou en risco de exclusión social. Aquí tuvemos menos éxito que na localización de vivendas de persoas sen soidade, non? Para acceder a persoas, nós fixemos unha campaña que dicía: tes un piso baleiro, chámanos e falamos. Sin máis. Aí nos costou moitísimo. De feito, a primeira vivenda, a vivenda do núcleo urbano, a conseguimos porque unha voluntaria da asociación tiña unha prima que alugaba a vivenda. A iniciativa comezou mirando cara ás parroquias do rural pontevedrés. Agora, nesta segunda fase, pretenden chegar ao casco urbano da cidade. Son traballos, insisto, a medio e longo prazo, que un dos problemas fundamentais que temos que vencer, e é moi difícil vencelo, é a desconfianza de meter persoas a vivir connosco, que é humanamente comprensible, de rachar algúns tabúes sociais que son difíciles porque están moi arraigados na nosa sociedade. Estes programas de Boa Vida contan co apoio do Concello de Pontevedra, que achega 15.000 euros para contribuir a que sexan unha realidade. A inclusión e o empoderamento feminino son os eixos sobre os que xira o proxecto Construindo Futuros, que ven de poñer en marcha o Concello da Pobra en colaboración con Médicos do Mundo. Ademais de asesoramento técnico a través do coworking, o programa ofrece unha rede de apoio social e emocional ás participantes. O Concello da Pobra volve ser pioneiro no eido da integración coa posta en marcha do programa Construindo Futuros. A iniciativa promovida pola Concellería de Promoción Económica en colaboración con Médicos do Mundo traballa con mulleres en situación de vulnerabilidade, algunhas inmersas en procesos moi complicados. Para as persoas que veñen de fora e que están nun proceso de migratorio, un proceso moi complexo que moitas veces leva moitos anos de traslado, moitos anos de camiño e moitos anos tamén tomar a decisión e atopar o lugar onde podes ir. Normalmente estamos nunha sociedade, sobre todo a sociedade europea, que empeza a pechar as portas, empeza a ter discursos, como ben dicía Amparo no vídeo, basados nas falsas informacións, nas mentiras, na diferencia e non nas partes comuns. A verdade é como unha especie de oasis a topar Pobra do Caramiñal, non? Tras pasar pola travesía do empoderamento como primeiro paso do programa, as participantes poderán optar a mellorar a súa empregabilidade a través do coworking. Contarán neste proceso non só con asesoramento laboral e asistencia técnica, senón tamén cunha ampla rede de apoio emocional e recursos que contribúan a unha maior estabilidade, como as vivendas de emerxencia social do Concello. Somos un Concello que contamos con programas
que poden dar pé a isto. E faláramos das vivendas de emerxencia social. Este programa é, como diría, global, non? Integral, porque non se ofrece a perspectiva laboral, sino tamén de vida. Por iso chamamos Construindo Futuros, non? Porque é un programa tamén sanador a ese nivel. E entón, como non podía ser menos, puxemos a vivenda a disposición de médicos e do programa porque pensamos que é fundamental. O programa froito do convenio asinado entre o Concello e Médicos do Mundo ten unha vixencia de 2 anos, pero nace con vocación de continuidade para seguir construindo futuros. O proxecto en clave de Educación Integral e Saúde que desenvolve o Concello de Boiro dende o curso 21-22 acaba de ser galardoado na 9ª edición do concurso de boas prácticas municipais na prevención e intervención fronte ao absentismo e na mellora da convivencia escolar, convocado pola Federación Española de Municipios e Provincias e o Ministerio de Educación, Formación Profesional e Deportes. O proxecto boirense resultou gañador na categoría de mellora da convivencia escolar en municipios de ata 20.000 habitantes, no que tamén foi galardoada a iniciativa Playground no municipio sevillano de La Algaba. O proxecto Enclave é un programa pioneiro e innovador que busca, entre outras cousas, educar, previlo o acoso escolar e promovelo o benestar emocional e a saúde mental do alumnado de Boiro. O acto de entrega dos premios vai ter lugar o vindeiro día 10 de decembro en Madrid. Pois seguimos en Boiro. Os negocios da localidade sumaránse un ano máis á campaña solidaria Doa un sorriso que promove a Clínica Dental Rebeca Ozores en colaboración coa Asociación Boirense de Empresas. A actividade desenvolverase dende hoxe e ata o día 13 deste mes. A finalidade da campaña é recoller a maior cantidade posible de alimentos non perecedoiros, produtos de hixiene ou aportacións económicas que lle serán entregados tanto a Cáritas como a Cruz Vermella. Un ano máis, a Clínica Dental Rebeca Ozores e a Asociación Boirense de Empresas volverán a poñer en marcha a campaña solidaria Doa un sorriso. Desenvolverase do 2 ao 13 de decembro e terá como a principal finalidade recoller a maior cantidade posible de alimentos non perecedoiros, produtos de hixiene e doazóns económicas destinadas a familias do municipio en situación de vulnerabilidade. Comeza hoxe hasta o día 13 de decembro. Como sabedes, trátase de involucrar a cidadanía para que aporten determinados alimentos. Despois os explicarán un pouco desde Cáritas e Cruz Vermella que alimentos e que produtos se piden este ano, que son máis necesarios para distribuir entre as familias. O que pretendemos é recoller os alimentos básicos para axudar a estas familias un pouquiño máis vulnerables e repartilo entre eles. Dende Cáritas e Cruz Vermella agradeceron unha vez máis a campaña que permitirá poder axudar a aquelas familias do municipio que máis o precisan. Traballamos en equipo co Concello de Servicios Sociales, esas familias todas que temos na bolsa de necesitados, pois entre todos intentamos chegar, e gracias ás iniciativas privadas como Doa un sorriso e Rebeca Ozores, que xa se está mantendo no tempo e continuando, vai facer que un pobo como Boiro, que é moi solidario e sempre arrima o ombro, e máis nestas fechas, pois este aí ano tras ano. E nos o que demandamos este ano, aparte de que, que todo é benvido, por suposto, que nos aí, unha vez estamos nos supermercados ca recollida, todo para nós é todo de agradecer. Pero si nos basaremos un pouquiño este ano no tema dos desayunos, porque andamos un pouco escasos en canto ao tema de leite, galletas e cacao, que penso que agora mismo é do que máis nos sentimos moi necesitados. Entón basaremos un pouco a campaña neste tema. A campaña na que colabora tamén o Concello incorporanse este ano como novidade huchas solidarias, que estarán instaladas nos negocios que o desexen para facilitar doazóns económicas destinadas á compra de produtos de primeira necesidade, ademais dos tradicionais cubos de recollida. O sábado, día 13 de decembro, realizarase tamén unha gran recollida de alimentos nos propios supermercados da localidade, na que colaborarán voluntariado de Cáritas e Cruz Vermella, ademais da propia organización.
Este lunes arrancou en Vilagarcía a campaña de bonos Son da Casa para animar as vendas de cara ás compras de Nadal. Emitiránse 3.750 paquetes por valor de 30 euros cada un, dos que os consumidores pagarán 20 e o Concello porá 10 euros. A venda a través da internet abriu a primeira hora desta mañá. Ademais, o Concello, de acordo tamén coa petición da Asociación Zona Aberta, decidiu establecer un día de venda física de bonos, posibilitando que todas as persoas poidan acceder á campaña, tamén as máis maiores ou aquelas que non teñan acceso a internet. Neste caso será o día 13 de decembro cando se porán a disposición só 300 packs a partir das 11 da mañá nunha carpa na Praza de Galicia. Os bonos poderán gastarse ata o 1 de xaneiro de 2026 en establecementos comerciais, de hostalería, tendas de proximidade, a Praza de Abastos ou no sector servizos. O caso do fiscal xeral do Estado, Ábalos e Coldo, a morte do Papa Francisco ou a vaga de lumes deste verán en Galicia, presentes no Belén de Valga. O nacemento xa está aberto, dando tiro de saída ao Nadal na nosa contorna. Este ano, ademais, trátase dunha edición moi especial ao celebrar o seu 30 aniversario. Valga abriu as portas ao Nadal coa posta en marcha do Belén artesanal en movemento, todo un acontecemento anual que esperta o interese de moitos veciños e cada vez máis persoas chegadas de todos os recunchos. Centos deles non quixeron perder a oportunidade de ser os primeiros en descubrir as novas figuras que lle dan forma a este nacemento, como sempre moi pendente da actualidade. Tanto que no Belén deste 2025 están presentes, entre outros, o exfiscal xeral do Estado, Ábalos e Coldo ou o finado Papa Francisco, xunto coa chegada de León XIV. Tamén outros dos grandes momentos vividos nos últimos 12 meses, como o gran apagamento do mes de abril ou a devastadora vaga de lumes que afectou Galicia este verán. Unha montaxe que nunca deixa a ninguén indiferente e que ademais neste 2025 está de celebración con motivo dos seus 30 anos de vida. Nadie imaginaba que iba a chegar a donde chegamos. É verdad que éramos 30 anos máis novos, tiñamos moito máis traballo, sobre todo nos 10 primeiros anos, que tiñamos que carrexar todo, levar todo, montar todo nun día e na noite, e despois desmontar, carrexar para algún lado do Concello, e así tuvemos durante 10 anos. Eso, podíamos con todo, éramos moitísimo máis xóvenes, agora somos máis vellos, 30 anos máis vellos, e tamén podemos con todo. Na apertura do Belén, o alcalde de Valga felicitou a todas as persoas que están ou estiveron detrás deste proxecto dende o ano 95. É un orgullo contar con vos. É unha satisfacción poder presumir deste traballo que vindes facendo durante días, durante horas, ata que isto se fai realidad. Por lo tanto, para o Concello de Valga é unha satisfacción hoxe estar aquí. Declarado de interese turístico de Galicia, o Belén artesanal conta con alrededor de 4.000 pezas dispostas nuns 400 metros cadrados, todo un reclamo con capacidade para atraer visitantes de Galicia mesmo de fora das nosas fronteiras, tal como salientaron no acto dende a Deputación e a Xunta. Isto é un signo de referencia aquí, non é só en Pontevedra, senón en Galicia, non? Falar do Belén artesanal de Valga é falar dun punto de encontro, é un punto que, como sabemos na Diputación de Pontevedra, todo que é Rías Baixas, pois o Belén de Valga tamén axuda a desestacionalizar o turismo, a que veñan máis visitantes á nosa provincia. É festa de interese turístico galego e tamén está dentro do sistema SICTEC de calidade do turismo en España. A verdade é que esta aposta da asociación e tamén do Concello por a calidade nesta manifestación popular que xa pasa fronteiras, pois é un orgullo para toda Galicia. Por aquí agardase que pasen este Nadal unhas 40.000 persoas ata 11 de xaneiro, abre de luns a venres de 5:30 a 8:30 da tarde e os sábados, domingos e festivos de 12 a 2 e de 5 a 8:30. Nace en Pontevedra o Invernía Fest, un novo evento musical de pop e rock. A cita desenvolverase os días 6 e 7 de febreiro e traerá ata a cidade grupos como La Fuga, O Bus ou Efecto Mariposa. Tamén subirán ao escenario os galegos Agorafobia, dúas bandas tributos a Red Hot Chili Peppers e Guns N' Roses e grupos locais de Pontevedra como Liorta e Croma. Ademais, varios DJs da cidade encargaránse de que a música non falte neste Invernía Fest. O evento
evento celebrarase no recinto feiral de Pontevedra, o que garantirá que o festival se poida levar adiante mesmo con chuvia ou baixas temperaturas. A programación estenderase dende a tarde do venres ata a madrugada do sábado, arrancando a hora do vermú. No recinto haberá tamén food trucks. As entradas xa están dispoñibles na web do evento inverniafest.com. As primeiras 500 están en promoción con bonos de 2 días a 49 euros. Grupos de música que a nosotros nos gusta y que creemos que pueden atraer a gente y bueno, pues queríamos poner eso en valor y nos pusimos a trabajar en ello para poder llevarlo a cabo, contactar con los grupos y bueno, y todo aquí detrás, mucho trabajo por parte de Fer, sobre todo, que se lo ha currado muchísimo y nada, estamos muy ilusionados por hacer una cosa chula aquí en Pontevedra y para que la gente pueda disfrutar de la música, que es de lo que se trata, ¿no? Para la oferta de grupos que traemos es un festival bastante económico, queríamos dar acceso a todo tipo de público y bueno, sobre todo el recinto está climatizado, la gente va a estar a gusto, llueva, diluvia, a menos 4 grados, la intención es que la gente esté cómoda durante todo el festival y que disfrute sobre todo. E Pontevedra recibirá o ano 2026 como se merece. O día 1 de xaneiro ás 7:30 da tarde o Pazo da Cultura acollerá o tradicional concerto de Aninovo da Orquestra Sinfónica de Pontevedra, unha cita que contará cuns convidados de excepción, o Ballet de Galicia, dirixido por Diego Landín. Na parte musical, este ano a primeira metade do programa está dedicada a Galicia, cunha homenaxe a Prudencio Romo, membro fundador de Los Tamara. A orquestra interpretará varios dos seus temas con arranxos de Manuel Otero e as voces de Paco Lodeiro e César Romero. En canto á segunda parte do repertorio, mirará cara a Viena nunha chiscadela o espírito clásico do concerto de Aninovo. Interpretaranse valses, polcas e marchas da familia Strauss. As entradas xa están dispoñibles en ataquilla.com dende 12 euros. Que cada vez teñen unha proposta nova, unha proposta interesante, teñen unha inmensa capacidade para xerar colaboracións, proxectos e programas que nos maravillan e que nos ofrecen a posibilidade de disfrutar da música dunha maneira diferente. O concerto de Aninovo se espera algo nun recipiente moi concreto, que é a música clásica dos Strauss, de Viena, é dicir, unha gran tradición. Entonces, é difícil innovar eso, ou mellor dito, non procede innovalo, senón facelo con elegancia e con calidade. Por eso, neste caso, o aporte que vai a ter o ballet vai dar toda esa fineza e, ademais, escollemos un repertorio que é típico, é de Strauss, pero que se toca moi pouco e que ten algunha pequeniña sorpresa que se desvelará directamente ese día. Que é maravilloso poder ter este evento, comezar o ano desta maneira, saber que Pontevedra apoia este tipo de eventos culturais, porque tens que marchar normalmente fora para poder participar nun concerto Aninovo. E así marchamos, pero estaremos aquí mañá como sempre no tempo das novas. A información continúa en canalriasbaixas.com e nas nosas redes sociais. Graciñas como sempre por estaren aí.